El caballero de la armadura oxidada, que non sei se este libro se editou en galego, eu teño un castellano que o comprei varias veces, porque ademais agasallei a veces o meu. E hai unha cousa que me gusta moito cando o cabaleiro, o mago, dalle algo a beber. E o cabaleiro bébeo, é como que é moi amargo, pero despois cando vai bebendo, como que ben, non? E remata de beber e é como... E pregúntalle que é, e o mago dille que é vida. Explícalle. Non notaches que ao principio era moi amargo e segundo ibas bebendo, cada vez era máis doce? E pareceme precioso para describir a madurez e como desde un traballo de autocoñecemento e de medrar, non? De medrar como persoa, ti podes chegar a ese amor á vida. Sí? E a desfrutar a vida. E hai que quitar moito do superficial, esa armadura. Eu recomendo sempre ler este mini libro que é unha tontería que o les nun vira, pero ten unha mensaxe moi potente. Quitar esa armadura, non? Para quedar co humano. Esquecer o superficial e quedar co humano. E cando ves de frente de ti as persoas, eses cabaleiros e cabaleiras, ca súa armadura, saber que debaixo desa armadura hai un ser humano como ti. Ten tanto valor como ti, sufre e padece como ti, celebra os seus logros como ti. E ti cando estás de frente sabendo iso, e especialmente cas persoas que elixes, tes que celebrar os seus logros como se fosen teus. Non tes que sufrir os seus sufrimentos como se fosen os teus, mas si tes que ter empatía para sentilos emocionalmente, non intelectualmente, que aquí chega todo o mundo, emocionalmente. E tes que, desde o amor, é seguro que algo te ten que mover dentro a aliviar ese sufrimento. A compaixón. A compaixón é unha forma elevada de amor. E é o que te move a aliviar o sufrimento e a facer as cousas ben e a coidar aos animais, a natureza e ata os obxectos. E sabemos que debaixo desas armaduras hai seres humanos. E se ti te ubicas así no mundo, vas encarnar a bondade. E a bondade sí que é a forma máis elevada de amor. Porque na bondade está todo. É que é o que... Aí está a compaixón. Aí está eso que te move a esforzarte por comprender os demais. A bondade son case eses lentes que poden ver a través das armaduras. Sabes? E por moi brillante que sexa unha armadura, ti podes a veces ver a dor, porque sabes que debaixo hai un humano, vas coidar diso. Quero dicir, a bondade móvete a coidar. É a forma máis elevada de amor. Require desa inacción activa.
porque require de ser libre e de mirar aos demais libres tamén, desexar que sexan libres, poñer da túa parte para que poidan ser libres. Desde logo, eu digo sempre, do vínculo ti xa das a liberdade á persoa. É un agarra mamán que imos ser libres, sí? É sumar a súa liberdade, a súa posibilidade de exercela. É algo que é bondade, porque que haberá máis manipulador e máis malicioso que a tentar controlar a outra persoa, tentar que mude. É dicir, eso é manipulación, é acción pura. Non é esa inacción activa, na que eu sí que estou, coido. Ves aquí, tes unha ferida, amósama. Entendo a túa ferida. Teño aquí algo que pode axudar a sanala e vou poñer. A inacción é, conseguiches isto que tanto querías, imos celebralo xuntas. Alégrome por ti. Non me comparo, non... Sabes? Porque sí, porque non me mido contigo. Que iso tamén é algo que se fai moito desde desa vida acelerada, dese exceso de acción. Sí? É falta de intensidade. En realidade. É como que gasta a enerxía. Eu vexo moitas veces que onde tiña que haber admiración hai envexa, por exemplo. Estás gastando a enerxía, non? A envexa leva a competir e a querer medirte e a querer devaluar os logros alleos ou o que outra persoa é, porque é desde aí que o teu ego medra. A admiración é inacción, pero é activa, é celebrar. O amor á vida é celebrar a vida. Si tes amor á vida, tes amor a todo. E se celebras a vida, celebras a todos e celebras todo. E isto que parece aquí que son Buda tal, quen non, non. E aí é onde entra esa outra inacción. Non vou ir aí, non te vou manipular, non quero que mudes, nin te poño no teu sitio, nin monto un pifostio, nin nada diso. Desde a inacción, pero activa, mantéñome sendo eu, collo toda esa bondade, todo ese amor xa está en min, uso en min, amoso, e xa virá quen teña que vir, non? E van quedar, de par dunha persoa libre, sempre vai haber máis persoas libres. Porque unha persoa libre impón moito. Só é soportable para outra persoa libre. As persoas libres celebran a liberdade dos demais. Sí. É así. É bonito, é moi doloroso, claro. Porque no medio pasan moitas cousas. Pero a mensaxe é racional, así máis de titular e introdución é esta. É maravillosa. Eu non sei por que a xente non quere ser libre. Non o entendo. Eu síntome libre, sinto que exerzo a miña liberdade, sinto que me realiza como persoa e como ser humano. Nada daquelo que me dixeron que me iba a realizar me realizou realmente.